Moi boas, míster. Antes de nada, independientemente de que se quedou fora da competición da Copa Refez, felicitar o equipo polo gran imaxe que deron outro día en Bergantiños. O resultado non se deu, ao final foi o que foi, pero sempre hai que sacar cousas positivas, hasta incluso da derrota, que non é o mismo perder por goleada que perder dando a cara. Moi boas, moitas grazas. Sí, foi un partido moi completo, moi igualado, igualadísimo, por fases nós fomos moito mellores que eles outras fases que foron mellores que nós, tivemos 4 ou 5 ocasións moi claras, xogamos de tú a tú a un rival de superior categoría que ademais, seguramente quede arriba na segunda ref, quere decir que este equipo está preparado para competir a un nivel alto. Unha mágoa, sobre todo perder desa maneira, cando tiñas na man, faltou un pouco de experiencia nese último minuto, temos unha falta a favor, non agotamos o tempo, despois podemos botar o... moitas circunstancias que se deron, que sí, que é certo que a falta non é nada, e que nos pita unha falta que podía haberse ahorrado e pitar ao final, porque tempo engadido nunha prórroga normalmente os árbitros non dan, pero é igual. Chega esa situación por culpa de que nós cometemos 3-4 erros que é de cansancio, é evidente, pero temos que mellorar a gestión deses últimos minutos e xa está. Xa falando un pouco máis, poñéndonos en situación, hai que destacar varios nomes, pero sobre todo sempre me fijo nos datos. O dato de Marcos Mella, facer 15 km nun partido é unha borrada. Sí, había moita xente preguntando que eso debía de estar mal, non, os GPS marcan ben. A ver, é certo que te vas a mirar, porque me mandaban datos de Champions e cousas así, claro, a distancia de recorrida é importante, pero tamén é a intensidade. Os xogadores de primeira división son capaces de facelo a alta intensidade, pero non quere dicir que nestes parámetros, pois Mella outro día fixe un esforzo físico brutal, como todo o equipo. A maioría dos xogadores que xogaron 120 minutos, casi todos pasaron de 11-12 kilómetros, son uns parámetros altísimos, cando normalmente en Liga costanos chegar a 10. Eso quere dicir o ritmo que lle metemos, a intensidade que temos nas patas. Falando de eso, do estado físico, claro, unha competición así, con tantos minutos, xogadores que rodaron moito, como se presenta o estradense para este fin de semana contra o Céltico? Porque ao final sí que se fala dese cansancio físico. O corazón chega a todos os lados. É o que temos que ter. Ilusión por a Liga. A Copa é como un final da tempada pasada, que produciuse neste mes de setembro, pero é un final do que se conseguiu ano pasado. Ahora empeza esta nova temporada. Ilusión. É certo que, a Bergantiños, a Ourense está pesando, nos levamos 4 puntos, gracias a Dios, eles está costando o tema da Copa, é normal, ao fin e ao cabo, un xogador como Caraván, por exemplo, que levan 12 días, 3 partidos de 90 e un de 120 minutos. É certo que intentamos rotar moito, que entraron outro día xogadores que non, porque nós contamos con absolutamente todos os xogadores, o estamos a demostrar, aquí participan todos, e contamos con todos. Entonces, é importante, tenemos que seguir rotando. Eu creo que é algo moi bo a medio plazo. Eu creo que pasado o partido do Silva, que a seguinte xornada máis vamos a estar un nivel altísimo, seguramente con máis ritmo que a maioría dos equipos da competición, pero estas 2 xornadas, o anterior en Cambados, que notouse un pouco a partir do minuto 60 esa falta de frescura, a vamos a pagar, é certo, pero temos que ter ilusión. Temos que ter ilusión e todos sabemos que a afición no noso campo, pois temos que empuxar para diante e hai que meterlle corazón. Xa meténdonos no encontro deste fin de semana, visítanos o Céltico. O Céltico que vende meterlle un 5-0 aos Somozas, un Céltico que vende reforzarse moi ben neste mercado veraniego, un Céltico moi peligroso, a realidade. O sea, é un equipo que, ainda que haya ascendido, un presuposto moi alto, con xogadores xa moi contrastados na categoría, e que ven con todo a gañar, queren gañar, sobre todo, para eles, un dos equipos máis fortes da categoría. Sí, xa dis todo. Un equipo fixe un plantel moi amplio, ten 22, 23 xogadores, moito tipo de xogador diferente, un presuposto dos elevados da categoría, ano de centenario, moitísima ilusión, están a facer as cousas moi ben. Xa o ano pasado, se gañaron ese ascenso, e ainda por riba ahora están este resultado de 5-0,
van a venir con la moral super alta, é un rival moi duro. Esa é a realidade, pero bueno, temos que competir, nós na casa vemos que somos bons, somos fortes, pois o temos que demostrar. Xa para rematar, hai que falar dunha nova incorporación no equipo, última incorporación a todo isto, sí, me imagino, xa co plantel todo cerrado, un equipo que este ano se reforzou ben no mercado veraniego, con creo que moi bons nombres e sobre todo xuventude que ven a dalo todo, que quere demostrar que son válidos para a categoría, pero creo que me fales agora de Iván. Un entrenador dun equipo de Galicia decía que lle faltaba a guinda, o Estradense chegoulle a guinda. Como é Iván? Bueno, Iván é un punta, é un profesional do fútbol, é un xogador que con 30 anos, ainda non ser moi maior, pois xa ten unha experiencia amplísima, bueno, é o punta que referencia que estábamos a buscar desde junio, non topamos junio, julio, agosto, setembro, ao final foi o casi último fichaxe, cando levamos moito tempo esperando por este tipo de xogador. É certo que estábamos pendentes de un punto que ao final non pudo vir para aquí, que está xogando en segunda ref, bueno, quedamos sin él, entonces tivemos que ir ao mercado, apareceu Iván e van nos dar moitísimo, é un punto de referencia, un punto de área, un punto que gana duelos aos centrales, bueno, non o tiñamos na plantilla, agora pois xa o temos. Como diste, un xogador con moita trayectoria, cantirando o Real Betis, xogou na primeira división polaca, xogou na Serie D italiana e creo que incluso chegará a xogar na Serie C. Un xogador que xogou nas mellores ligas en primeira ref, tamén xogou grandes categorías e sobre todo esa veteranía que tanto necesita o Estradense. Sí, porque eu creo que formamos un gran plantel, temos moi boa plantilla, o problema é que miras os datos e temos casi unha media idade de 23, algo anos, é un equipo moi xoven. Bueno, con el apórtanos esa veteranía, esa experiencia que faltanos, é o que lle pedimos cando falei con el, ademais de todo o nivel futbolístico, pois sabe que aquí ten que venir a axudar, a empuxar por todos, por os rapaces, enseñarlles, porque, bueno, temos un proxecto moi chulo de xente moi xoven, pero, bueno, hai en certos momentos que tamén necesita esa veteranía, esa experiencia, bueno, é un xogador contrastado e eu creo que vai nos aportar moitísimo. Xa para rematar, quero que lle envíes un mensaxe a afición, segundo partido da tempada, que lle dirías a afición? Bueno, que este con nós, que nos apoie, que nos empuxe, que vamos a necesitalos este fin de semana por todo o que estamos a falar, 120 minutos outro día en Carballo, os xogadores van a estar cansados, necesitan ese apoio, esa moral, porque, o dito, co corazón vais a todos os lados e chegas a todos os balóns. Temos que deixar de pensar que temos as pernas cargadas, que as temos, pero non ten que ser unha excusa, temos que empurrar todos para sacar este partido adiante, porque é importantísimo, porque, o que dixen antes, eu creo que a medio plazo vamos a estar moi ben, pero temos que intentar sacar estes 2 partidos porque vai nos a costar, que é normal. Xa última pregunta, están todos os efectivos disponibles? Temos a dúda de Alex Delgado, Iván aínda non está, que, leva só unha sesión de entrenamento con nós, pero Alex Delgado está con dudas, pero sí, recuperamos a Padín, e, bueno, eso é bo, e recuperando xente, que non é normal que na xornada 1 ter 4, 5, 6 baixas como temos. E logo está o tema de Ángel, que estamos esperando cos brazos abertos, que, bueno, dentro de un mes ou un mes e medio, pois estará con nós. Moitas gracias. A vos.